Nos temos unha compañía de teatro e sempre vamos a diferentes lugares e levamos as nosas historias a eses lugares. Chegamos ali, facemos a presentación, sexan historias de teatro ou historias como Paula de contos, e entón nos lle contamos as historias á xente que nos ven ver. Entón pensamos que o mellor era unha boa idea facer justamente o contrario, ir aos lugares a que a xente nos contase as súas historias e así coñecer e ter outra relación co territorio diferente ao que temos normalmente. E iso foi o que lle propusemos á Diputación da Coruña, facer en 4 concellos da Coruña neste ano, que son Mañón, Carballo, Serra de Outes e Teo. Mira Paula, a ver, recuperar esta ponte é unha gran idea, non? É unha ponte sen río, pero tivo durante moitos, tivo como mínimo durante 200 anos. Despois deixou de funcionar e agora está aquí para ver. Toda esta xente, moita desta xente pasou por encima dela moitas veces. Sí ou non? E entón, agora que xa nos coñecemos un poquinho máis, a ver os nomes, a ver se non se me olvidan os nomes. Carmen, bueno, Maribel, Isolina, María Clotilde, Mariflor e Maribel, mira, vos estamos bien. Sí. E vos, ninguna de vos ten familia no colexio, algún neno, algunha nena no colexio, non? Eu non. Era por se acaso, porque estivemos cos nenos, por se acaso. No, aquí no Barqueiro. Porque este ano foi para Figueiro. Porque estivemos con, e sempre falaba, bueno, desde as súas familias, por se acaso falaba para que se... Como te chamabas, ti, perdona, que así? Iago, é verdade, Iago que... E entón ti a que colleches, Iago? A veces escutei tamén a tua tía. A tua tía que se chama? Maruchi. E por que colleches a tua tía? Porque vai a mariscar. Agora vai seguir no mariscar. Por algo, pues pesca mariscos e despois os vende aquí no porto. Ajá. Depois a escollí. Vale. E ti escolléchelo porque ti dixetes que se foras mariscar unha vez con ela. Con ela? É que os nenos e as nenas, como moitas, como a vos, traballaban no mar, para cando estábamos comentando, porque mariscadora é un oficio duro. Moi duro. É duro de exercirse. Así nos quedaron os corpos. É Duro, duro. moi duro. E onde se marisca? En que zona aquí? No Porto? Sí, aí non. Ali non. Temos unha ría todo por lá. Sí, claro, non sei cal é a zona. Ahora non hai, É arriba da ponte. Había unhas cuquinas, que pena que desapareceu todo. E ahora xa non hai, xa me tamén sei que me dixo que ahora xa non se Dios collía. mío, non, que pena. Ai, a ría do Barqueiro era moi rica, Toda esa ría. E por que deixou de collerse polo mar? Eu penso que cambiaron as corrientes por algunhas obras que se fixeron. Penso eu. Entullouse todo de areia, era así. Sí, pero cambiaron as corrientes, pero tampouco tamén se deixou de traballar os canales. Si non se remove... Pero esa pa ameixa. No, pero o o berberecho, a ameixa, todo eso, o berberecho... Iso Foise todo, xa non sei. Porque eu acórdome de coller 2 sacas de berberecho, de 100 kilos cada un. É que había 2 e 3 capas. Sí. Ibas andando polo esa, facía uns berbereches. Sin embargo, acórdome que me quedaban as zapatillas no fango e tiña que ir descalza para casa. Miña mãe, por exemplo, cando era nova, iban a Viveiro, á feira, en cabalo. Levaban conexos ou levaban ovos ou cosas así, pois iso tamén pode dar algo de que falar, sí. Despois tamén... E as feiras de aquí, aí das casetas e non sei que? Despois das feiras que había aquí nas Grañas, porque había feiras, eran feiras bastante potentes tamén. Despois incluso do que había, porque ahora mismo non hai nada, pero nalgún momento houve de todo aí nas Grañas, en todas aquelas casiñas que hai por ali, houbera ferreiros, había un que andaba coa luz, andaba outro que había outro que non sei que, había unha pila de oficios por ali. Sí, onte nos decía Cefucho que, vamos, que chegou a ter como 1000 habitantes ou unha cousa así. Tiría, sí. Estaba a tope de xente todo,
festados aquí. Sí, Era romería tamén, viña xente... Había merendas polos campos, por todos os sitios. Se acordo meu. Sí, e as feiras eran todos os primeiros domingos de cada mes. E tamén era de ganado? Sí, de ganado. Era unha gran feira hasta os 60. Nos 60 empezou a baixar, porque empezaron a vir autobuses para as Pontes e San Claudio e Mera. Para as Pontes chegaron a salir de aquí 5 autobuses. Todos os 15 é o primeiro do mes. Entón empezaron a baixar, e o 69 foi a última que hubo de ganado. Desde diciembre dos anos 69 acabouse a feira. Seguiu vindo xente, era o primeiro domingo de cada mes. Pero foi unha gran feira, por a década dos 50 era unha feira moi grande, había cantidade de xente. E un primo meu e eu contamos os postos que había de fruta. E 100 postos de fruta había aí, agora onde dimos a volta na iglesia había o cementerio. Así que eso demuestra que había unha gran feira. 100 postos con 100 cestos. Dedicábase ao trato do gando. E tiña un cuaderno, que iso non hai moito aínda que o vin, tiña un cuaderno ali onde tiña reflejada a súa contabilidade. Entonces apuntaba pois o que lle dera fora a tal feira, o que lle dera o becerro, o que lle deran os ovos, o que lle deran os queixos, o que lle dera a manteiga, o que lle deran os pitos, e bueno, todo o que vendía. E tiño anotado con nomes e apellidos e data, De todo o que lle pasaba. Sí, de todo o que lle pasaba. Entón agora quería invitar a que viñase Ixiño Puentes, que é cronista oficial, nada menos, e historiador. Dalle un aplauso. Que sabe moitísimas cousas deste concello, do Concello de Mañón. Entón quería preguntarlle sobre todo, porque moitas de vós me dixestes onte que traballades no mar, mariscadoras ou tiña de relación alguén da familia, porque aquí nesta zona hai moita relación co mar. E que aquí estábamos tamén falando de, claro, o acontecemento así foi o da galerna do 61. E eu tiña 9 anos daquela. Entón, cada vez que eu falaba da galerna, a mí sempre se me poñía un nó aquí na gorxa e emocionábame, e ao final eu soube ben por que me emocionaba, porque eu tiña aquí metido no subconsciente o allarido daquelas mulleres cando entrou o Marqués de volta no Porto, todas aquelas mulleres berrando que se baixaron pola Rámbola, que dicimos a Rámbola, meteronse pola Rámbola ao mar, meteronse tal, berrando, e aquilo foi algo que